A mancomunidade de concellos da comarca de Ferrol traballa na elaboración dun plan de xestión integral para establecer medidas comuns de sensibilización e reducción do abandono de animais. Unhas medidas que se centrarán na concienciación e sensibilización da poboación, especialmente dos escolares, contra o abandono e maltrato dos animais. O alcalde de Ferrol e presidente desta entidade anunciou a medida na visita ás instalacións do refuxio de Mougá, un exemplo de servizo mancomunado e de colaboración entre os concellos da zona. Dende a entrada en funcionamento destas instalacións, rexistráronse un total de 380 entradas de animais. Facilitáronse 111 adopcións e devolvéronse aos seus donos outras 79 mascotas que se extraviaran. José Manuel Rey Varela salientou os datos tan positivos do servizo, que pon de manifesto a necesidade de seguir avanzando na aposta por compartir servizos e optimizar recursos públicos iniciada na mancomunidade. Pedimos dos cosas, pedimos desde la mancomunidad respetar, por supuesto, a los animales, no incurrir en abandonos y por otro lado incentivar también a que, bueno, pues una vez que pasan por estas instalaciones tienen están en perfectas condiciones para la adopción, que es una de las actividades principales donde basamos nuestra actuación. Dentro desta liña de mellora de servizos mancomunados, o Concello de Ferrol ven de conceder licenza para a ampliación das instalacións de Mougá con novas zonas de atención aos animais.